Lonxe de darse por vencidos, os emigrantes retornados do Barbanza seguen a facer ben de ruído na rúa co fin de dar visibilidade á discriminación fiscal a que denuncian estar sometidos. A loita continúa e teñenos que ir donde teñen que abrir os oídos, é dicir, en Facenda e nos representantes políticos. Agora viñan xente protestando porque viñamos pois soltando petardos durante toda o percorrido, pero había que comentar que hai xente da que está aquí que está sorda precisamente porque en Alemania e en outros sitios quedaron sordos de traballar nas minas e non oíron en ningún sitio e continuaremos cos medios pertinentes facéndonos oír donde faga falta. Mentres no eido político non están a atopar o apoio das institucións, a xustiza sí que lles dá razón coas numerosas sentenzas favorables que obrigan a devolver o declarado, especialmente nos casos que cotizaron en Alemaña. Por que os de Alemania sí e os outros de Bélxica, de Holanda, non? Non foron precisamente os emigrantes os que fixeron os convenios, sino que foron os políticos, os representantes nosos, os que fixeron os convenios con distintos países. Por que os de Alemania lle están devolvendo e os de outros países non? Pois é unha falta de xestión, é unha falta de preocupación do goberno e do Estado por xente que tuvo que emigrar buscando vida noutro país e mandando os cartos para este país. Para analizar a actual situación e poñer en común os casos de todos os afectados, as plataformas de Galicia están convocadas a unha xuntanza que terá lugar este domingo en Santiago.